Unha das cousas que máis vos sorprende cando vou aos centros de ensino e vola conto é que tedes a posibilidade de conseguir que os trienios que tedes perfeccionados noutra administración pública vos siga pagando a Consellería de Educación. Aquí neste vídeo o que vou explicar precisamente é como facer que a Consellería de Educación che pague eses trienios que tes perfeccionados noutras administracións. Antes de deixarvos co vídeo, vou vos responder unha pregunta que é moi probable que vos estedes facendo, que é se os trienios da concertada tamén os podo reclamar para que mos paguen na pública. Aquí sinto dicirvos que a resposta é non. A Consellería de Educación non vos vai pagar trienios que teñades perfeccionados no ensino concertado. Agora sí, dentro vídeo. Para poder solicitar que che paguen os trienios perfeccionados noutra administración pública, vas precisar dous anexos. O primeiro é este que estás vendo na túa pantalla. Debes envialo a persoal da administración na que perfeccionaches os trienios para que che cubran ou no seu defecto che manden unha folla de servizos que conteña polo menos todos os datos deste anexo 1. O segundo anexo é o que ves agora na túa pantalla. Este deberás envialo cuberto á xefatura territorial da provincia onde esteas prestando servizos. Podes envialo a través da sede electrónica cunha instancia xenérica. E, por suposto, lembra acompañar este anexo 2 co documento anterior, o anexo 1, ou no seu defecto, a folla de servizos que che enviou á administración na que perfeccionaches os trienios que agora estás reclamando. Unha vez feito isto, só che queda esperar a que se vexan reflectidos na túa nómina os trienios. E imagino que agora mesmo estarás te preguntando onde podes conseguir os anexos 1 e 2. Pois moi sinxelo, accedes á miña páxina web profesoradogalicia.com. Unha vez nela vaite á sección de documentos descargables e por último podes descargar os dous anexos no apartado de trienios e sesenios. Espero que o vídeo che sexa de axuda e vémonos no seguinte.